recuperar a historia de Corrubedo a través da súa documentación. Este é o obxectivo da doazón que vende realizar Francisco Otero, un veciño da parroquia, que custodiaba 20 arquivadores de documentos de gran relevancia. 20 archivadores de documentos, donde aparecen desde documentos de todas as institucións e organismos, desde Presidencia de Goberno, de varios presidentes, desde a Zarzuela, incluso creo que hai do propio Papa e de particulares, dos pais das nenas de Alcácer, de telegramas de pésame, de condolencia do Enrique Casas, o senador, multitud. Os documentos que datan dende 1979 consérvanse grazas á Asociación de Veciños das Dunas, que Francisco Otero presidía. Tamén hai fondos da súa colección persoal, froito do seu traballo xornalístico ao longo de máis de 4 décadas. Son uns fondos que proveñen da Asociación de Veciños as Dunas e que datan dende 1979 até o ano 2000. Ademais, Francisco Otero Lijó, este estimable veciño de Corrubedo, tamén estivo como corresponsable do xornal La Voz de Galicia e, por tanto, tamén nos fai entrega do seu arquivo de documentos xornalísticos dende o ano 1979 até o ano 2023. Dende o Concello animaron a aqueles veciños que dispoñan de documentación histórica a contactar co Arquivo Municipal para digitalizar e incorporar eses fondos, facéndoos parte da historia do municipio. O alcalde informou ademais que dende o Concello están a traballar nunha exposición fotográfica de imaxes antigas almacenadas no Arquivo Municipal.